Hola, hola, que tal? Como vamos por aí? Ben, hoxe veño a falarvos por algo que me leva días chamando a atención. Cando entro nas redes sociais e por aquí, vexo moitas publicacións que falan sobre como librarse do medo, non? Eh, Cousas como aprende a controlar tu miedo, libérate del miedo, aprende a vivir sin miedo, soltar el miedo para entrar en el amor. Bueno, unha chea de cousas, moitísimas. Non sei se por esa configuración que teñen os nosos teléfonos de espiarnos e como saben que eu fago algo de emocións ou que falo delas, pois xa me bombardean con ese tipo de cousas, non? Se me espiaran ben, xa non me mandaban tanta atrapallada. Era ben que me espiaran millor. Ben. Por que isto a mí me motivou para vir a falar con vos? Ben. Porque en todas as publicacións que eu vin, sin excepción, se falaba do medo como algo a evitar, algo a desterrar, algo que teño que librarme del. Como se fora algo malo. Como se fora algo que me fai mal. Entón, a mí parecíame interesante achegarme por aquí para explicar como eu vexo o medo, non é xa só como vexe eu, sino como se estudia xa en moitas disciplinas o que é o medo e o que son as emocións. Dentro de que eu creo que xa toda a poboación máis ou menos ten claro que as emocións non son nin boas nin malas, que o que son é necesarias, eu quero entrar a explicar concretamente a emoción do medo. Fixarvos. Cada emoción ten un estímulo que a moviliza, non? E as emocións poden ser de varias maneiras, como a entendemos desde técnicas como a enxeñería emocional ou o MAT, é que unha emoción pode ser verdadeira ou falsa, non? Entón, hai persoas que me din, como vai a ser falsa se eu estou sentindo? Se eu estou sentindo de verdade, sí, estála sentindo, pero chamamos de emoción falsa a que? Fixadevos, si cada emoción ten un estímulo que a moviliza, un estímulo concreto, solamente un, chamamos de emoción auténtica cando unha emoción se desperta ou a poñemos en marcha ante o estímulo que a moviliza. Non? Por exemplo, o estímulo que moviliza a tristeza é a perda. Entón, desa falei o outro día, non? Da perda. Entón, eu teño unha perda na miña vida e, de repente, coñétome coa tristeza. É a emoción que me sale de xeito natural ante unha perda. Moi ben, esa é unha emoción auténtica que me vai axudar a superar esa perda. Chamámoslle emoción falsa a cando, ante un estímulo de unha emoción, nós sentimos outra distinta. Por exemplo, como explicaba outro día, hai unha perda, non? Neste caso de liberdade ou do que sexa, e eu, ante esa perda, en vez de conectarme coa tristeza, co que me conecto coa rabia, o que fago é cabrearme. Isto facémolo, vamos, eu non sei que porcentaxe da poboación, pero moito. Ti vas a salir a traballar e non topas as chaves. Poño sempre o mesmo exemplo porque é que é moi... non me sale a palabra. Moi que a todo mundo nos pasou algunha vez. Vas con presas, tes que salir a traballar e de repente non atopas as chaves. Non atopas as chaves do coche, perdiche as chaves. Que faz? Cabrearte? Cabrearte e baixar todos os santos do ceo, poñelos en novena. Iso axuda a atopar as chaves? No. Cando atopas as chaves? Cando eres capaz de calmarte, aceptar que perdiche as chaves, que é o que fai a tristeza, darse conta da perda, aceptar a perda e logo empezar a procesar datos, empezar a pensar, non? Que é o que fai a tristeza. Dicir, a ver, cal foi o último sitio onde eu as vin? Pois cheguei e deixenas en tal sitio. Empezo, tiqui, rapidamente as encontro. No caso de que non as encontre, porque a veces están en sitios insospeitados ou alguén as levou, rapidamente me poño a buscar unha solución, vale? Pois non teño as chaves, pero que podo facer? Bueno, pois vou a chamar un taxi ou vou a chamar a tal compañero ou a tal compañera para que me achegue ao traballo. Busco solucións, busco unha compensación, vale?
E desas cousas normalmente aprendo algo. Pois, cando eu poño unha emoción que non toca a un estímulo, estou sentindo unha emoción, evidentemente, pero que estou sentindo unha disfunción emocional. Sentir a emoción cando non toca, cando o estímulo é axeitado para outra distinta, o que crea é unha disfunción emocional. Por exemplo, se eu sinto rabia cando en realidade tiña que sentir tristeza, o que sinto resentimento, non? Que foi o que vimos o outro día. Ben, tamén é falsa unha emoción cando responde ao estímulo que a moviliza, pero de un xeito exagerado. É dicir, por exemplo, temos unha crianza, non? E unha crianza estaba xogando co seu xogo favorito e de repente perdeu, non? Pois non atopa, non sabe se o levou o can ou que non levou, pero perdeu o seu xogo favorito. Conéctase coa tristeza. Probablemente chore, estea triste un rato. Pero se esa tristeza se prolonga no tempo ou é exagerada, estaríamos ante unha disfunción. Se se pasa 15 días chorando porque perdeu o seu xoguete favorito, esa emoción xa se convirte en falsa porque non nos está axudando a avanzar. Ben, unha vez explicado isto, que me enrollo moitísimo, eu quería falar do medo, porque o medo tamén hai unha cousa que o moviliza, que moviliza esa emoción. E o que moviliza o medo é unha ameaza. Nos temos ameazas distintas durante o día, pero ahora mesmo temos unha en común, que é un virus. Cada emoción, ademais de haber un estímulo que a moviliza, hai unha finalidade para ela. E a finalidade do medo non é outra distinta que a da seguridade. A única emoción que a nós nos pode aportar seguridade é o medo. Polo tanto, se eu o que quero é sentirme segura na miña vida en xeral, pero especialmente en estes momentos, o último que teño que facer é desterrar o medo da miña vida, é controlar o medo, apartarme del, todo o contrario. O medo é o meu amigo. Por qué? Porque me vai axudar a poñerme nun lugar seguro. Cando hai un estímulo para o medo como é unha ameaza, se eu aplico a emoción medo, iso vaime a levar a sentir seguridade. En outras situacións tamén pode ser respeto, pode ser armonía. É algo que me vai a facer sentirme na casa, ¿no? Como quen di, cando xogas ao pilla-pilla e de repente dis casa, ¿no? Que aí nada che pode pasar. Eso acontece a través do medo. E o medo ten os seus mecanismos para facer. O problema é que se lle está chamando medo a un medo falso. Cando eu vexo que estas persoas falan de que controlas o teu medo, están falando de un medo paralizante. E un medo paralizante nunca é un medo auténtico. Cando o medo te está paralizando, xa tes que saber que ou estás nunha disfunción por exceso, estás reaccionando de unha maneira exagerada, se a ameaza é deste tamaño, ti estás aplicando un medo de este, ou, por outra banda, pode ser que esteas aplicando medo ante un estímulo para outra emoción. E iso, amiguiños, non é sano. Non nos leva a sentirnos ben. O que a mí me parece perigoso de invitarnos a deixar de sentir medo é que, claro, a ameaza témola. Se nós nos desconectamos do medo, sí ou sí, vamos a poñer outra emoción para sustituíla. E iso vai a crear unha disfunción. Se nós escollemos, que non é algo que fagas mentalmente, isto son sistemas que están aprendidos, que están xa no noso inconsciente, que nos fan reaccionar desa maneira. Pero sí, desde a parte consciente, podemos axudar a mudar ese xeito de reaccionar. Entón, se a invitación é a que anulemos o medo, podemos entrar en disfuncións como o fatalismo, por exemplo, e o derrotismo, xa dar todo por perdido,
porque como non podemos poñer medo, poñemos tristeza, entonces xa vamos morrer todos, agora vais a acabar o planeta aquí, vamos a entrar en esa sensación que é angustiosa do derrotismo, non? Podemos entrar na histeria e na rabia, que sería se poñemos a rabia en vez de o medo, entramos iso na histeria ou na valentonería. Verdade que vimos persoas que desde as súas ventás e os seus balcóns e incluso dende a rúa se viñeron arriba envalentonándose e poñéndose histéricos e histéricas, insultando a xente polas fiestras porque estaba sacando o can? Eso, mire, en vídeo, pero mis ojitos lo vieron e escoitárono tamén e doume repelús ver aquelo. Pero ademais, claro, se nós poñemos outra emoción, por exemplo, como podería ser o orgullo, en medio medo entraríamos na prepotencia, que era o que tiña, neste caso deste vídeo en concreto, o que paseaba o can, que se puxo de chulito, no, porque yo lo valgo, e entonces tiña un orgullo falso ante ese ataque, ¿no? Que estaba... E tamén ante o medo, ¿no? Podemos entrar no paternalismo tamén, que é tan asfixiante moitas veces, porque ai, claro, sí, eu fago polo teu ben, eu fago por cuidarte, eu fago por non sei que, pero estamos mermando a liberdade de outras persoas, todo porque nós non queremos poñer o medo donde toca, ou podemos entrar noutra, que tamén falei outro día, que é a imprudencia e a temeridade. O sea, de repente, ai, que hai un virus aí que está na casa, veña festa rachada. Non é festa rachada. Si o que toca ahora mismo é sentir medo, pero sentir medo para sentirnos seguros, porque cando o medo funciona, os mecanismos do medo son para buscar solucións a un problema. O medo auténtico en este momento e ante esta situación lévanos a buscar ferramentas para poñernos a salvo da ameaza. Porque a ameaza está aí, lévanos a fabricarnos mascarillas, lévanos a axudar, lévanos a limpar máis, a ter máis cuidados, a ter máis precaución cando salimos á rúa porque non queda máis remedio, a non sair a menos que sexa imprescindible, non? Iso fai, non? O medo auténtico. É medo. Hai xente que lle quere chamar de moitas, chamalle responsabilidade, chámalle como queiras, pero é un medo auténtico funcionando correctamente. Entón non debemos, e é perigoso mandar esas mensaxes ao noso cerebro de desconéctate do medo. Non te desconectes do medo. Manteno aí. Que funcione correctamente. Que non se pase da raya. Si te paraliza, entón sí. Entón observamos que está pasando, ante que o estás poñendo e en que medida. Pero dándolle a proporción correcta, que funcione, que é o único que nos vai a poñer a salvo. Bendito medo. E ademais é curioso, cando temos crianzas, e esas crianzas, por exemplo, que a veces hai, non? Desta rapazada que non ten medo a nada, que se lanza a todo, que che cruza a carretera, que salta daqui, que salta dala, e ti que dis? Ai, mi madriña, este rapaz un día mátase, que non ten medo a nada, que non se pode andar así pola vida, non? É un drama. Ter un fillo ou unha filla que vexas que non sinte medo. Que che fai sentir a ti? Cojone doble, non, porque iso é unha preocupación, porque non está a salvo se non ten medo ás cousas, se non ten un medo necesario, un medo prudencial, un medo correcto, unha cantidade necesaria. En cambio, cando nos facemos adultos, estamos recibindo mensaxes continuamente de libérate de tu miedo. Que me libere do que é? Non, eu teño que liberarme das disfuncións, teño que liberarme de cando funciona mal, pero do meu medo sano, o meu medo sano que teño que acubillalo, que querelo e dar as gracias por virme a rescatar de tantas ameazas que hai. Home! Si, mira, hai xente que pensa que ese letrero que está aí arriba pon home. Non pon home. Non pon home de nada, que eu non falo inglés. Aí pon home de toda a vida. E teño aí claramente, porque a miña parede respóndeme cando falo. Como isto é un vídeo, vos non me podedes falar, pois eu conéctome ca parede, eu conto as cousas a parede, dime, home, debaixo dentro de pouco poñerá, era visto. Ben, outra cousa, que este vídeo estáse facendo longuísimo, pero non importa, un chisquiño máis. Outra cousa que me chamou a atención é a cantidade de xente que hai dicindo,
parece mentira que ben o están levando as crianzas. É increíble, a vos parece vos normal, ves que mira que tal. Pois é que a mí non me parece increíble. A mí parece o máis natural do mundo. As crianzas están nos dando unha ensinanza moi importante. Sempre que eu falo de emocións nunha charla, nunha clase, nunha sesión particular, sempre empezo polo mismo, explicando como somos cando nacemos, se nacemos sans, e como nos van transformando, no? Co paso do tempo. Cando nacemos e nacemos sans, as nosas emocións funcionan perfectamente. Perfectamente. Unha crianza vai tiqui, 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 que o ano e medio ou 2 anos empeza a andar tiqui, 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 tiqui. Chega a un escalón e quedas así parada, mira, observa, ve que o escalón é unha ameaza e que fai? Tírase de cabeza? Non. Pega media volta, ponse de rodillas, baixa o escalón de cu e sigue tiqui, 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 tiqui. Calquera persona que tuvo fillos como a min sabe que iso é así. Por qué? Porque se conecta co seu medo. Se ti vas detrás, ai, protegendo de todas as cousas que lle pasa, desconecta-o, porque xa non o necesita, pois xa te ten a ti. Cando perde un xoguete, o que expliquei antes, chora un rato e dali un pouco sigue a súa vida normal. Cando se enfada con outro neno ou nena que estea xogando, enfádase minuto e medio, 3 minutos, e logo siguen xogando tan normal. E así, con todas as emocións, van a cada unha cando necesiten, según o estímulo que sexa, van, pim, póñese aí. Que necesitan outra, pim, póñese aí. E se non volven ao seu campo base, que é? Xa sabedes. Todas as persoas respondedes o mismo. Todos nos sabemos esta resposta. O campo base das nosas crianzas, si están sans, é a alegría. Entón, cando nos lle decimos ás nosas crianzas que non están tan desconectadas como xa estamos nós, as súas emocións ainda funcionan mellor, se non llas desconectamos seguirán bastante ben. Entón, as súas emocións funcionan mellor. Non se pode sair da casa, vale, está disgustado un rato, pero enseguida busca como se conecta coa súa tristeza de verdade. Acepta esa pérdida e busca con que compensala. Non podemos sair, bueno, a que xogamos? Xogamos a isto? Facemos tal cousa? Posme música. Buscan cousas que lle compensen esa pérdida. E iso é o xeito san de funcionar as emocións. E logo por outra cousa importantísima, e xa remato, que as nosas crianzas viven no presente. Non están pensando si isto se vai acabar o día 11, si se vai acabar o día 25, si se vai acabar o día 30, non. Están pensando en hoxe. Que está pasando hoxe aquí? Está pasando que está a mamá na casa, ou que está papá na casa, ou que están os dous, ou que están os avós, ou que está... Todas as persoas que forman parte do meu núcleo familiar están na casa. Están comigo e están xogando. Iso é motivo de tristeza? Non. Iso é motivo de alegría ou é motivo de amor. E están en esa emoción que é a que toca. Non están pensando no que non teñen. Están pensando no que teñen en este momento. Por iso, paréceme que é un exemplo maravilloso, ademais de unha lección moi grande a que nos está dando a nosa cativada. E para mí a resposta sempre observa e obsérvate a ti. Que te fuches perdendo polo camiño, no? E volve a conectarte con eso, porque o que eles teñen dentro tamén está en nós. Só hai que ir adentro e quitar todas as cousas que estorban para volvernos a conectar con esa esencia real. Podemos ser adultas, podemos ser responsables, podemos ser serias e podemos ser nenas tamén. Podemos facelo todo sin perder esa esencia interior e sin perder, volvendo a conectarnos co verdadeiro funcionar das emocións de un xeito sano. Bueno, que vai a chegar os 20 minutos. Bueno, se chegaches ata aquí, felicítote. E ademais, douchas gracias. Xa sabedes, como eu digo, que vaya ben, que boa falta fai. Bicos.